o PP, había moitos filhos adoptivos, xente dos políticos que fixeron así. Depois do mundo pronunciou. Pois son dous meses moi ilusionantes de traballo, donde empezamos a poñer as bases do que vai ser o futuro da institución neste mandato, e foron pois, eso, dous meses moi intensos, donde tomamos decisións importantes, e prácticamente, non digo que todas, pero a imensa maioría, incluso por unanimidade, de todos os tres grupos que conforman a oposición, o Partido Popular, o Bloque Nacionalista Galego e o Partido Socialista, co cual, para min, pues, non deixe de ser un bon principio, non? Inda que os gitanos digan que non queren ver os seus fillos como bon principio, pero eu creo que empezamos ben o mandato e esperamos, desde logo, devolver esa tranquilidade á institución que eu creo que necesitaba, e desde ese respeto institucional e dese papel que lle toca a Diputación, bueno, pues axudar os conxuntos dos concellos da provincia de Lugo, porque eu defino sempre as diputacións como o concello dos concellos, e temos que ser que as políticas que desenvolvamos útiles aos ciudadanos a través dos seus ayuntamientos, non? E en relación co compaxinar, pois, francamente, eu creo que é un traballo de organización, de organizar ben o tempo, non? Eu sempre, cando me preguntaban outras veces por este mesmo tema, decía este exemplo que vou dicir agora. Si Jacques Chirac, por certo, acaba de fallecer, o cual lamentamos todos, poido ser ministro de, perdón, alcalde de París e primeiro ministro de Francia, pois os demás tamén nos podemos facer. Sí, pois de alguma maneira xa estaba indicando na primeira pregunta, non? Pero unha das cousas fundamentales para mí é que a institución recupere a normalidade, que creo que estamos conseguindo, e desde ese respeto institucional, desa tranquilidade no seu funcionamento, pois ten que ser un afán de servicio aos concellos e aos veciños. A partir de aí, temos que utilizar os nosos recursos, os recursos, os medios que ten a propia Diputación, desde as fincas como o Centro de Recría Gallos Castro ou a finca do Pazo de Tor, que está no sur da provincia de Lugo, para ser útiles ao medio rural. Lugo é unha provincia eminentemente rural e, por lo tanto, temos que ser útil de alguma maneira cos medios que ten a Diputación. E, lógicamente, despois tamén un tema fundamental para nós é distribuir con criterios objetivos os fondos aos concellos. O facemos a través do Plan Único e hai unha serie de criterios que poderán ser millores eses ou outros, habrá que valorálo, pero hai uns criterios para todos igual en función do territorio, en función da población, en función de moitos factores, por os que se reparten os fondos que se distribuyen aos ayuntamientos, é un tema fundamental para nós, non? Por tanto, desde esa proximidade aos ayuntamientos, desde ser esa utilidade aos veciños, desde utilizar os medios propios, da tranquilidade institucional, e, por suposto, estar atentos a aquelas cuestións que desde a Diputación podamos impulsar e nos demanden tamén, a súa vez, os concellos, eu creo que podemos facer unha boa, bueno, pues unha boa xestión enfocada aos veciños e aos concellos. A China, o de la torre de la seguridad,